Un ano máis, Artemar encherá as rúas de Ribeira con artesanía e cultura mariñeira. Comezará este mesmo xoves, día 16, e rematará o domingo. Unha feira que celebra a súa 7ª edición cargada de actividades. Un total de 125 postos repartidos polas rúas peonís da vila, no Malecón e na Praza do Concello. Unha praza que tamén servirá para inaugurar a feira. Será o xoves, ás 6 da tarde, cun espectáculo a cargo dos grupos Gaeloc e El Tinglao. Este ano decidimos que a inauguración sexa tamén parte do evento integrado cos distintos grupos de animación participante, como é o caso de Tinglao e Gaeloc, que farán un pequeno espectáculo na Praza do Concello para inaugurar Artemar o xoves día 16 ás 9 da noite. Artemar busca consolidarse a través da súa montaxe nas zonas peonís, abríndose ao mar polo Malecón, recentemente remodelado, estendéndose pola Rúa de Galicia dende o edificio do Mercado Municipal ata a Praza de Compostela. Ao longo da fin de semana haberá contacontos, teatro na rúa ou música en directo, unha programación da empresa Rivendell, que este ano apostou forte pola decoración, polo que Ribeira se vestirá de azul e branco para celebrar a Artemar. Bueno, este año hemos querido hacer un poco de hincapié en el tema de la decoración que en este caso, pues para que no haya ningún tipo de equívocos, va a ser absolutamente marinera, tanto en imágenes marinas como en los colores que predominarán, que serán azul y blanco, durante todo el recorrido de la decoración de las calles de los puestos y las adyacentes. Artemar tamén terá tempo para os concursos, faránse 3, de escaparates, de decoración hostaleira e unha ruta de tapas. Haberá unha nova edición do concurso de escaparatismo, con grande incremento de participantes, chegando a 23 comercios implicados. Tamén haberá o concurso de decoración, hostelería e ruta de tapas, cun premio por cada unha das modalidades, que será unha figura de cerámica galega que se entregará nas semanas posteriores a Artemar. Nos 4 días que durará a troula, os máis cativos poderán desfrutar no Malecón dun recuncho infantil. O domingo, antes do espectáculo El Tinglao, que cerrará a festa, haberá un conxuro da queimada na Praza do Concello, que a súa posterior degustación gratuita.